O alcalde de Boiro, José Ramón Romero, mostrou tamén a súa preocupación polo notable incremento no número de novos positivos nos últimos días. Dende o Concello temen a que a evolución dos contaxios provoque cambios no nivel de restriccións a partir de mañá martes, cando se reúne o comité clínico. Os datos do Segre son 55, pero bueno, estamos vendo a evolución todos estes días e é verdad que estamos aumentando a un ritmo moi considerable e naturalmente a preocupación existe e dende aquí facer un chamamento sobre todo a xente xoven que extremen as precaucións porque neste momento o foco de contagios, non? Creemos que bueno, polos datos que temos, que os brotes veñen de festas en domicilios particulares e, bueno, pois, oye, que facer un chamamento, pois, evitar ese tipo de festas en vivendas e bueno, e esperar salir o antes posible desta situación. O Concello xa lle solicitou a Sanidade a realización dun cribado entre a poboación máis moza, para poder así detectar casos asintomáticos e frear a expansión do virus. O que vamos a solicitar ahora no transcurso da mañán que se faga un cribado porque, bueno, sabemos por datos oficiais que os positivos son en persoas xoves entre os 12 e os 30 anos e, bueno, vamos a solicitar que fagan ese cribado e depois serán as autoridades sanitarias a que determinen se é necesario ese cribado e cal é o rango, pero, bueno, é a nosa obligación é solicitalo porque que desexamos que, oye, que se detecten os asintomáticos e detectar o brote e cortalo antes posible, non? O alcalde nega que esta suba dos casos teña algo que ver coa celebración das festas do verán, xa que a programación deseñada polo Concello desenvolveuse cumprindo todas as medidas de seguridade. As festas en sí era unha programación cerrada onde se extremaban as precaucións e pasou o mismo, caso que coincideu ese primer fin de semana de ocio nocturno cas festas, pero, bueno, estamos vendo os datos de outros concellos onde o ocio nocturno tamén é grande e o resultado é o mesmo. Entonces, bueno, o que non podemos achacar este aumento son as festas de Boiro porque non é así, non? Segundo el, un posible cambio no nivel de restricción significaría un novo mazazo para a hostelería e o comercio local, nun momento, ademais, no que se observa unha certa recuperación económica. A verdade que é un mazazo se temos unhas restriccións duras, agora que empezamos a recuperar e que está entrando a temporada de verán e que había moitas expectativas neste verán, non? Para esa recuperación económica de todos estes meses que estuvemos con restriccións duras, non? Durante toda a fin de semana, a Policía Local e a Garda Civil intensificaron os controis e a vixilancia para evitar as aglomeracións de xente e os botellóns nas principais prazas, parques e praias do municipio.